Nas costas do Océano Atlántico, desde Escocia ata Marrocos, pasando por Cabo Verde, as Illas Canarias e as Azores, e no oeste do mar Mediterráneo, existe un habitante mariño que non pasa desapercibido, o ourizo de mar. Acompáñanos nun emocionante viaxe submarino para explorar a vida deste fascinante quinodermo. Os ourizos do mar habitan nas nosas augas costeiras. Podemos atopalo en pequenas pozas litorais, ata en profundidades de ata 150 metros. Trátase dun ser peculiar cun caparazón esférico e achatado cheo de espinas móveis e flexibles. A pesar da súa apariencia inmóvil, estes ourizos poden adaptarse a diversas condicións e desplazarse incluso emprendendo migracións hacia augas máis profundas. En Galicia, a pesca artesanal do ourizo do mar é unha tradición profundamente enraizada. Recóllese a man ou desde embarcacións, seguindo un plan regulado pola Consellería do Mar da Xunta de Galicia. A tempada de pesca esténdese desde o 1 de outubro ata o 30 de abril, para así preservar o seu ciclo biolóxico. As recolectoras de ourizo a pé dependen da marea para a extracción do ourizo na zona intermareal. Aproveitan as últimas horas antes da marea baixa para traballar. Durante a tempada de extracción do ourizo, adoita traballarse nos días de mareas vivas e cando o mar o permite. Na súa xornada, as recolectoras buscan o ourizo nas pozas que quedan, utilizando uns curiosos anteollos caseiros para mellorar a visibilidade e conseguir alcanzar a cota máxima que poden capturar. A cantidade que poden capturar varía en función do plan de explotación de cada confraría. A crecente demanda duplicou o seu prezo nos últimos anos e agora exportase a países como a Italia, Francia, Bélxica e Xapón, entre outros. Unha vez alcanzada a cota do ourizo, é levado á lonxa. O mesmo ocorre coa recolleita a flote. Na primeira hora da mañá, os mariscadores diríxense todos xuntos á zona de captura. Cada mergullador necesita un axudante que se encarga da seguridade e eficacia da recollida, asegurando o correcto funcionamento do xerador que proporciona o aire ao mergullador. E mellorando a fluidez no transporte da mercancía ata a embarcación. A experiencia e coordinación de ambos son fundamentais para realizar o traballo da mellor maneira. O ourizo, como todo recurso extraído do mar, debe ir á lonxa para a súa posterior venda. Os recolledores utilizan capachos e sacos para levar o ourizo que capturaron esa mañá á lonxa. Aquí pesase e etiquétase para garantir a súa trazabilidade. Neste momento, os recolledores dan por finalizada a súa xornada de traballo. O prezo do ourizo estipúlase antes da recollida e permanece na lonxa ata a tarde. O crecente interese na pesca do ourizo fai máis necesario que nunca tomar medidas para asegurar unha xestión sostible a longo prazo. De este xeito poderemos evitar unha sobreexplotación dos recursos e manteremos o medio de vida dos recolectores. Neste momento, a comunidade científica está a traballar en novas técnicas de toma de mostras para calcular a abundancia do ourizo do mar no seu medio natural. O Grupo Future Oceans Lab da Universidade de Vigo, o Centro de Investigacións Mariñas da Consellería do Mar e Mareira Bici están a desenvolver un instrumento innovador de sostibilidade para o ourizo do mar. Trátase dun índice que xera unha puntuación de sostibilidade baseada en datos ecológicos, económicos, sociais e de gobernanza. Isto permite axustar as accións e tomar as medidas adecuadas para mellorar a xestión do recurso. Como resultado, esperase fomentar a sostibilidade e residencia do sector do ourizo e asegurar o sustento futuro.